O neno estrela. Fai anos, nun rico país, un loco obligou aos que consideraba distintos a levar unha estrela de seis puntas. Pero había un neno que non sabía que era unha estrela. E fixéronllo saber. Ao principio gustoulle e ata se sentiu orgulloso de selo. Pareceulle que estaba ben, aquelo de ser neno estrela. Pero aquela estrela tiña demasiadas puntas. E entón o neno estrela comezou a sentir vergoña. E canta máis vergoña sentía, máis grande se facía a estrela. E ao cabo duns momentos xa non se vía o neno. Só se podía ver a estrela que levaba. Ao seu carón, as outras estrelas corrían en todas direccións enloquecidas. Porque os cazadores de estrelas acercábanse. Un día os cazadores atraparon as estrelas e leváronas nuns trens negros. E o neno viu como as grandes estrelas papá, as doces estrelas mamá e as estreliñas máis pequenas subían cara á noite e apagábanse. O neno estrela replegou as súas puntas e tratou de ocultar toda a luz que tiña no seu interior, como se xa non fora unha estrela. E iso fixo que xa non parecera un neno. Estivo agochada durante moito tempo. Estaba oscuro fóra e tamén dentro. Por fin a noite rematou e o neno puido saír. Fóra facía un tempo fermoso, pero estaba completamente só. As estrelas fugaces non volverán. Afortunadamente había outras persoas ao seu arredor. Eran un pouco soles e un pouco estrelas. E ensináronlle a vivir de novo á luz do día. Agora o neno sabe que é unha estrela, e brilla.